de nomenclatura universitaria y de los sindicatos de territorio y biodiversidad. No somos un laboratorio de territorio, o laborate. Y preguntaba de internet porque realmente pienso que estamos presentados mal que ven. Aquí quiero decir que vamos a hacer una presentación a partir de un intento de actualización como que fixéramos fai uns anos, con cual hai moitos datos que están sen actualizar, pero realmente onde están actualizados, penso que máis ou menos, tipo con canal estético, pero penso que están medianamente actualizados aquí, ¿no? Na página do Laborate, donde está a nosa misión personal, por certo, pouco actualizado, publicacións, proxectos de investigación, contratos, descargas, penso que agora mesmo non hai nada, e as súas liñas de investigación, ¿no? Quero decir que vou utilizar unha presentación que empregáramos nalgúnha cuestión interna e incluso nalgúnha presentación na Escola Politécnica, pero realmente onde se queredes a información máis actualizada está na página do Laborate, ¿vale? Filosofía, estamos bien. O Laboratorio de Territorio, para mí é o principal. Vale. Entonces, ese Laborate é un grupo de investigación, docencia. Estou vendo, Andrés, que non corre polle as modificacións que fixemos esta mañá durante o almorzo, ¿eh? Por cual, o mañán de tempo para falar de historia e actualización ten importancia, porque aí esta mañá poñemos grupo de investigación e docencia e puxemos algunha cousinha máis. É un grupo de investigación, empezaba por docencia, de I, máis D, máis I, todo eso vos sona a todos, pero eso ya engadimos a T, polo de transferencia, tecnoloxía e territorio. A A ya engadíamos polo de aprendizaxe, porque intentaríamos que nese grupo, ademais de enseñar, intentáramos aprender. Bueno, y engadimos unhas cuantas filosofías esta mañá, Andrés e eu, que parece ser que o destino e os ados nos limitaron para que non nos excederamos na componente filosófica, porque veixo aquí que empezar a temblar e digo, bueno, vamos a controlarnos, ¿no? Pero que pretendemos é que o territorio en un sentido amplio, especialmente o territorio rural, constituye o seu principal ámbito de traballo, ¿no? O territorio, a partir da terra como recurso, o territorio como algo construído. Bueno, esa é a nosa filosofía, ¿no? Dun un enfoque horizontal e sistémico que leva a manter, pues nos obliga a manter esa línea de traballo, e en eso encaixa perfectamente algo como esto, como a red, ¿no? Vale. Y eso tamén, esa filosofía se explica, eu vou andar saltando unha cousa a outra sin un orden nin concerto, sorry, pero me parece máis entretido, porque encaixa en esto que aparece aquí, que pensamos que na ciencia os campos de mextura somos máis fértiles, ¿no? E como realmente tampouco chegamos a ter claro se isto de enxeñería agroforestal ou agrónomos ou montes son campos disciplinares, interdisciplinares ou que son, pois preferimos facer uso deso. Coa idea de que decía o antes Daniel, non sei como dixeste, bueno, que a obra de referencia era o traballo de Villares, a terra, etc., que aquí corra rapidamente me decía, bueno, é que, como de sempre, vai ben a guerra, sempre queda a terra, a partir da terra como construimos todo o demás, ¿no? E iso penso que é o que pode ser o punto de partida común de todos os grupos desta terra. O mellor, non? Non sei se é agroecoloxía ou poderíamos empezar con un pasinho máis atrás a terra e como da terra podemos construir territorios sostibles, agroecolóxicos, etc. Pero todo empeza, me fai, non vou decir gracia, pero me parece ben interesante que empezar a despós dicindo, bueno, nosotros arrancamos de aquí, da terra, non? Da terra e da propiedade da terra, que aí xa nos sumamos nos. Probablemente a partir de aí nos sumamos moitos outros, non? Ou non? Non sei. Volvo a cambiar sin ningún orden nin concerto. Entonces, para nós o de compartir visión é importante. Para eso penso que esta xornada con todos os grupos e todas as persoas do grupo, se podemos chegar a compartir esa visión, poderemos traballar facer cousas, senón será outro tícito aire que se dice, ¿no? Facemos investigación, docencia, transferencia, bueno, esta presentación está, o mellor, sen actualizar moito, pero líneas de investigación ou áreas temáticas, se queredes. Ordenación do territorio, desenvolvemento rural, posesión da terra, xestión do territorio, planificación da paisaxe, sistemas de información geográfica, fotogrametría, teledetección, esa é a componente máis tecnolóxica que outro día intentaba explicar na presentación do máster,
diciendo, bueno, intentamos sustituir o tractor e o horsepower por este tipo de tecnoloxía agora, ¿no? Dende a enxeñería. E o tema da cooperación para o desenvolvemento, moi orientado tamén a estas cuestións de ordenación do territorio, desenvolvemento rural, xénero, bueno, fundamentalmente en Ecuador, pero tamén con algunhas outras cousas en outros países, como veremos. Isto é algo non actualizado, bueno, pero es que se pode coñecer se alguén ten detalle, interese no, na página web do grupo en canto a teses e proxectos, fin de carreira, traballos de investigación, todas as cuestións, as cuestións das publicacións. Xa digo, esta presentación ten unha de 2008 e dende entón non nos preocupamos tanto de actualizada, pero bueno, está ahí. Colaboración con outros grupos, pois aí están algúns dos máis... Bueno, esa de Trento non está señalada por nada en especial, sino porque copiou o formato, non? Pero son algúns dos grupos cos que traballamos e penso que unha das cosas que falamos na reunión anterior, se queremos facer rede, ver con que outros grupos temos contactos, a docencia, e máis de más e máis tal, bueno, pois temos docencia nas titulacións da Escola Politécnica, novas e bellas denominacións, porque estamos en proceso de cambio. Penso que temos docencia en todas, excepto, bueno, tamén na de Enxeñería de Obras Públicas. E, sobre todo, temos docencia nunha proposta que sae do grupo, sae do grupo en canto a contidos, sae do grupo en canto a personas implicadas na docencia, etc., que é o máster en xestión sustentable da terra do territorio, que outro día falaba con... Eu comentaba tamén xa dele a Tito, que para min é, ten moito que ver con esta rede, que é o máster este en xestión sustentable da terra do territorio, que nas componentes da rede se fala moito de investigación, publicacións conxuntas, estrategias e tal e de cual, pero penso que non debemos esquecer a parte de docencia. No? E na miña idea está que o máster poida ser o brazo armado, se me entendéis a expresión, do que se... pretende facer aquí, non? Pretendemos facer moitas investigacións e moitas publicacións, etc., pero sin esquecer a nosa componente do CERN. E, nese sentido, ese máster en xestión sustentable da terra do territorio encaixa, penso, ou a mí me gustaría que encaixara nesa filosofía. Vale. Que pode aportar ao laborate, ou que pode chegar ao laborate? Non o sei, pero mellor alguna na componente esta tecnolóxica, xa que somos enxeñeiros tecnolóxicos e toda esa historia, parece que non temos que discutir con medio de vos que aí poidamos achegar. O mellor, tamén nos gustaría decir, pois, hasta na parte social algún dos que está no laborate podería aportar. Non sei se os máis disciplinados en esas áreas estaría de acordo ou non, pero penso que sí, non? Calquera caso, as capacidades tecnolóxicas relacionadas con sistemas de información xeográfica, esos datos líder, ese láser que nos vai a permitir ou que nos permite ter un coñecemento moi polo medio da realidade que vai a cambiar e está cambiando xa paradigmas en canto a forma de traballar e a posibilidad de abordar cousas que antes nin se nos ocurrían, non? E tamén algo relacionado co análise institucional e da gobernanza, novas formas de gobernanza. Comentaba tamén con Tito outro día, era un correo deste, rapaz, de José María, en canto a cuestións e arranxos institucionais na xestión dos agrosistemas, da terra, etc. Non? E aí, penso tamén moitas conexións. Isto estaba na presentación, son ferramentas tecnolóxicas para a ordenación do territorio, sistema de ayuda a la decisión espacial en a ordenación territorial del ámbito local, o sea, sistemas de axuda a decisión, de asignación, ordenación de usos, cuantificación de superficies necesarias, localización óptimas de actividades, etc. etc. ¿no? Eso ten o soporte, penso que estamos entrando no segundo proxecto de investigación da CICID relacionado con estas cuestións, ¿no? Que é xuntar a tecnoloxía para intentar pues eso, ordenar o territorio, ordenar os usos, as actividades, os emplazamentos, etc. ¿no? Esto foi unha das primeiras ferramentas que fixéramos, recollendo un desafío do profesor Carreira, que no seu día me dixo, cando ele estaba de director, bueno, que tedes que falar de algo máis que de concentración parcelaria. É certo que empezamos por concentración parcelaria e de concentración parcelaria e mudamos a asignatura, o nome a asignatura, se acordará moi ben, de chamarse concentración e pasamos a chamar posesión da terra, xestión do territorio, e de aquellos polvos vienen estos lobos, non? De lo que empezamos facendo en concentración parcelaria, que é unha ferramenta
para axudar a reorganizar a propiedade, que se pode reorganizar cos criterios clásicos convencionais da lei do ano 73, que son os mesmos da lei do ano 55, siguen sendo casi os mesmos da lei do ano 2001. Bueno, pois, que cousas poderían facer isto de unha maneira máis rápida, eficaz, productiva, etc. Bueno, non nos vamos a poner a falar aquí de concentración hotelera, que poderíamos tranquilamente. Pero isto é unha ferramenta para iso, non? A tese de Andrés, de simulación, de expansión, de crecemento, de contracción das áreas urbanas, non? E Andrés, como nos pode falar de iso, se queréis, co proxecto Simula, que integraba un grupo da Universidade de Santiago na Escola Politécnica e o grupo do tristemente falecido amigo Juan Luis Galda, un grupo do Departamento de Urbanismo, como se chama, Departamento de Proxectos Urbanísticos, non sei como se chama, de Urbanismo da Universidade da Coruña, que integraba tamén un grupo de Socioloxía da Universidade da Coruña, de Manolo Campo, outro proxecto, que tamén falta actualización, Andrés, no que levamos investido moito tempo, lamentablemente pouco coñecido e utilizado, que é a enquisa de infraestructuras e equipamento local, onde levamos anos traballando para inventariar, caracterizar, analizar o tema dos asentamentos e das entidades de poboación con un nivel de grado de detalle notable, que penso que lamentablemente pouco utilizado. Bueno, aquí debería aparecer unha imaxe en canto ao tema de prevención de riscos con datos líder, que permite, non sei se na seguinte, bueno, aquí se ve, perdón, permite coñecer de maneira visual e con unha precisión moi notable a realidade territorial, as existencias de biomasa, as existencias de metros cúbicos de madeira, etc., a partir desos láser. Bueno, dentro de formas de gobernanza, este proxecto que acabamos de rematar e que aparecía se leste o país deste fin de semana, continua referencias a Emplea Verde, Fundación Biodiversidade, etc. Bueno, nos vimos de rematar un proxecto que se chama Esmiño, na vacía da Reserva da Biosfera de Terras do Miño, que son 26 concellos da provincia de Lugo. Outro proxecto no que estamos envolvidos agora, máis que envolvidos, ao mellor veremos buscar outra palabra, que lo que acaban de vir Andrés e Kiko e José María en Bulgaria, que FACTS, formas de adaptación ao cambio climático a través de estrategias territoriales, estrategias territoriales integradas, que continuación deste anterior, de Farland, Future Approach to Land Development, proxectos, eu penso que moi enriquecedores, porque además de traballar en rede nos permiten creo que aprender de contidos e de formas de traballar. Falábamos de iso no chegar aquí co Llevo, e unha rede que ademais se conecta con outra rede que é LandNet, que nos abre posibilidades a outros ámbitos e a outros foros. Este proxecto, ferramentas que axudan a facer a novas formas de facer gobernanza, que espero que coñezades todos, nos gustaría que coñezades todos, pero que a ferramenta, o brazo armado de Bandegal, o brazo armado quere dicir que si tegal, no noso humilde entender, o brazo armado de Bandegal, o que permite a Bandegal que faga o que fai Bandegal, e que se foi construindo a partir dun proxecto de investigación que tiñamos entre a Universidade de Santiago e a Universidade de Coruña, que debería ter feito esa referencia obligada no inicio, o grupo de arquitectura de computadores do profesor Raimundo Allo, e co que vimos traballando, co que xa traballáramos en COPA, co que traballamos con outros proxectos de investigación, en un grupo de informática. Se nos podemos parecer tecnolóxicos os informáticos, vos aseguro que vos parecería moito máis, e ainda así se pode traballar, que traballamos con eles afortunadamente, esperemos poder seguir facendo moito tempo, por iso que xa estou nos 15 minutos, pero bueno, si tegal é algo que ten moitísimo recorrido para moitas cousas, na nosa opinión, non? Outra cuestión que eu penso que encaixería moi ben, que non sei se coñeceres, pero que eu recomendaría que votarades un ollo, é a iniciativa Satoyama do goberno xaponés, que vai nesta liña de agrosistemas, etc., etc., paisaxes, bueno, que ten, como eu cumpría facerle un... que votarades un ollo a isto, non? Penso que é unha referencia interesante, se miramos fora, a nivel planetario e internacional, e gracias por
vosa atención, chegue os 15 minutos. Bueno, digo, a información que queirades sobre o grupo, penso que é fácilmente accesible, a web, e se non, aquí estamos, encantados para vos. Vale. Muy bien. No sé si saco esto así, digamos. De hecho, un momentito, pues si alguien quiere hacer una aclaración o alguna pregunta. Bueno, por supuesto, claro. Eu sí, unha polo menos. Que explicas esto que xa nos dixeron veces, e parece moi apropiado. Isto de convertir os tractores, os horsepower, en nova ferramenta, se deduce, pero... Bueno, encaixa con algo, se queredes, que podemos... Acabamos de presentar unha proposta de investigación desa convocatoria gorda, grande, que se chama TESH, que é Tecnologías da Información Xeoespacial para a Xestión da Terra e do Territorio. Pensamos que as tecnologías da información, das comunicacións, etc., probablemente non na súa totalidade, que, como moi ben me corrixiu o reitor na presentación, pero nunha parte, esas tecnologías da información van a permitir sustituir ou mellorar ou optimizar o uso e o aproveitamento da Terra. Sitegal é un exemplo disso, non? Que esos fluxos de información e esa información vai a permitir que os mercados e que os ofertantes e demandantes se comuniquen e aforren, eu que sei, hasta no coste do coche de ir a consultar e con, oye, me arrendas ou non me arrendas, toda esa información, as tecnologías de información van a permitir evitar certo tipo de consumos de enerxía fósil e non fósil, vale? Certas cousas para as que necesitamos o coche, o tractor ou desplazarnos, xa estamos facendo hoxe coas conferencias vía Skype, non? Que utilizamos todos, etc. Pois este tipo de tecnologías, de información, e sobre todo de información xeoespacial, eu sempre conto a mesma batalla, que os GIS empezaron en Canadá, os sistemas de información xeográfica, que supoño que todo o mundo máis ou menos xa vai empezando a coñecer, hasta as áreas das humanidades, por suposto. Eso empezou en Canadá, porque en Canadá fai unha pila de anos e dicían, oye, como xestionamos un territorio tan grande? Non sabemos nada de Canadá e lo grande que é. Pois para iso necesitamos e desenvolvemos GIS, naceron ali, non? Bueno, idealmente naceron en Londres, non? Pois, vale. Aí naceron os GIS. E iso que é moi importante para Canadá, é moi importante para Galicia, porque somos non un territorio moi grande, pero sí moi diverso. Vale. O exemplo que poñía o señor director Xeral, cando veu a falarnos do plan do litoral, decía, joder, que en principio pensamos que Galicia tenía 1.500 km de costa, porque traballábamos a escala un 25.000 ou un 50.000, era a información que tiñamos. Que resulta que nos puxemos a traballar a escala un 2.000 ou un 5.000, e en lugar de ter 1.500 km de costa, temos 2.500. Eso é un recurso, non? Ter máis ou menos km de costa. De aí, que en Galicia, que sempre traballamos a escala un 50.000, ou o catastro que se facía a escala 10.000 ou 5.000 en toda España, en Galicia era necesario facelo un 2.000, porque temos unha parcela media de 2.500 km². Eso que ignoramos, cambio paradigma, cando falamos de cambiar de paradigma nos referimos a eso. Os instrumentos nos permiten facer cousas que antes, coas que antes non soñábamos. O que decía a tese de Eduardo, que tú conoces, ¿no? Permitiu a partir do Boa Americano, etc., chegar a análisis, facer estudios, etc., investigacións, que antes se facían a partir de estadísticas agrarias, que son mentira. Una mentira engordada sobre outra mentira. Ponemos a estadística de tal ano, a estimamos, isto contaba compañeros meus de carreira que facían esas estadísticas no Ministerio. E dicía, oi, mira, collemos os datos de tal, máis ou menos tal, a partir do que deducíamos, me entendes? E chegamos a conclusións, o Eduardo chegou a conclusións, como decir, oi, aquelas estimacións que se facían a partir desas fontes e tal, se as comprobamos coa foto da realidade, vemos que non son, non nos dan os resultados. Non sei se me... Perfectamente. 10 hectáreas de lúpulo da Fonsagrada, que nos realizou en Virgo, hai moitos anos, que é unha forma que non explica. No. Pues eso, paradigma. Que quer decir que esas tecnologías nos poden permitir a rede abordar cousas ou contradecir cousas que se asumían como dogmas. Perfectamente explicado. Por certo, que isto nació en Londres, pero de escoceses, que decían aquilo de si Escocia fora plana, sería máis grande que Inglaterra. Efectivamente. A cosa, o que contas, me da impresión de que xa sois unha grupo xa en unha rede, en ese mesmo, non? Intentamos eso. Porque a diversidade de proxectos e de ferramentas que acabas de enumerar aí, a mí me llama moito a atención é o da análise institucional, non? Que creo que
dixetes antes, que unha componente moi tecnolóxica, moi enxeñeril, non sei se... Esa é a tecnoloxía da enxeñería do futuro para nós. As tecnoloxías de información sustituen o horsepower e sustituen o formigón. Miro para cá aí, incluso, non? O sea, penso que esa é a tecnoloxía do futuro. Non, xa máis, que xa de sinxerida non me dio unha niña ese xa de análise informático. Porque chegamos, llevamos anos facendo, por exemplo, grandes ideas de ordenación municipal con moitos concellos rurais, etc., moi centrados nos concellos rurais, porque pensamos que a ordenación necesita, pois eso, os planes, os instrumentos, pero despois tamén nos encontramos con que temos unhas ferramentas, a ver, penso que moi boas, publicadas, JPR, revistas de impacto, todo eso, pero despois non conseguimos mudar as cuestións, porque depende do alcalde, das instituciones, dos arranos, etc. E como realmente o que queremos é cambiar, non só publicarnos JPR, decimos, que menos falta aquí? E aparte xente como José María ou como Kiko, dice, temos que abordar e nos lanzamos e nos lanzaremos, nos seguiremos pegando, pero é a forma de aprender e de cambiar as cousas. E para iso, desde logo, pois outros grupos de aquí nos dirían estupendamente. Nos aportamos e pedimos. Bueno, seguro que xo ten máis cousas, non sei. Si, aquí xa lo que se levamos así a cuarto de la presentación, por la discusión, para...